Hai entidades con grandes ideas, pero sen tempo, sen estrutura e sen saber por onde empezar no mar das axudas europeas. Por iso naceu Medatlantia, unha cooperativa galega que transforma ideas con impacto social en proxectos reais, financiables e sostibles. Traballamos acompañando entidades sociais, administracións e universidades no deseño, xestión e execución de proxectos europeos. Pero non só acompañamos proxectos doutros, tamén impulsamos os nosos propios. Así naceron iniciativas como Telo na Man, proxectos de emprendemento inclusivo, sustentabilidade, liderado feminino e dinamización rural, porque cremos que a mellor forma de innovar é poñer as metodoloxías a proba no territorio, das persoas e desde os cuidados. Traballamos con persoas con discapacidade, mulleres, mocidade e territorios que moitas veces quedan fora do mapa. Porque para nós, innovar non é facer algo máis moderno, é crear oportunidades reais. Nestes anos conseguimos mobilizar máis de 40 millóns de euros en proxectos, traballar con entidades de 12 países e medrar mantendo intacta a nosa esencia cooperativa. Sen perder nunca o máis importante, facer empresa dende os cuidados, a inclusión e o compromiso co territorio. Porque ás veces o máis difícil non é ter unha idea. O difícil é atopar quen crea nela contigo. En iso, en Medatlantia, levamos anos facendo de faro.